que é daqui, é daqui ao lado, do que se chamaban de Escarbia, non? Vila de Cruces, hoxe, é de Duxame, casi a Beira. Logo de pasar do Ondován, cruza esa ponte da Ulla, bueno, hoxe está feito en unha estrada, unha carretera, que é por onde está o encoro de Porto de Mouros. Non é máis esta terra, que é prolífica de gaiteiros, ten xeito de festa, da festa da gaita. Ten moito xeito a festa da gaita. Xambrea tamén se volveu nun tempo arzuano, pero no seu facer, no seu corazón, sempre foi gaiteiro de oficio. Gaiteiro e, ademais, un dos máis emblemáticos feitores de palletas que hai neste país. Por iso, as superestrelas do espectáculo mediático, televisivo, de superestradas, de escenarios de luces e fumes, non chegarán, se cadra, a esta categoría de gaiteiros. Quedarán niso, en especialistas, ou mesmo cheios de virtuosismo, pero en simples gaitistas. Andamos un pouco a Velasbir. Digo porque aínda non hai moito aquí, nesta vila da Azúa, na feira de máis renome e recoñecemento universal, a do Queixo, parei a escoitar os grupos excelsos da nosa música máis tradicional, nomeadamente os Meridaos e os Carapaos, ambos recreando e pondo en valor unha música mesmamente actual, máis tradicional ao tempo. Pero eran teloneiros. O prato forte veu logo da man, ou do pé, que tamén traballa, de Cristina Pato, embaixadora mundial da música galega, dito entre aspas. Agradecer, en nome da corporación, de toda a corporación municipal, a presenza do señor Juan Brea Lodeiros, o homenaxeado deste ano, felicitalo en nome de todos pola súa dedicación, polo seu amor e a súa paixón á gaita e á música do país. Agradecer tamén a presenza de todos os grupos de gaiteiros presentes nesta segunda edición. Dar a enhorabuena a todos os membros da organización da festa pola labor desenvolta nestes días.